A Consellería do Mar seguirá insistindo na rebaixa do IBE o peixe nun momento chave no que se acusa o seu descenso no consumo. Alfonso Villares volveu a insistir na necesidade de rebaixar o IVE aos produtos do mar para incrementar o seu consumo. Foi durante a súa visita ao Barbanza, en concreto, para ollar o novo edificio de departamentos do Porto de Rianxo. Que a sociedade ten que comer mais, consumir máis pescado, vale, eso é así. Hai datos de produción que non son vos, e que se está diminuíndo a o consumo de pescado. Eso é negativo para a saúde das personas, eso é fundamental. Saúde das personas é o que temos que mirar. Por iso nosotros estamos continuamente facendo campañas de promoción, promoción de todo de todo estilo. Desde a Consellería do Mar e tamén desde as distintas asociacións e cofradías, eh, elas están tamén axudándonos porque tamén ven a a dificultade e o problema que topamos, que nos atopamos en este momento. Hai que consumir pescado e en eso a promoción é fundamental e nos facémola evidentemente xunto co sector Sempre nas nosas posibilidades, que son posibilidades pois un pouco pois máis reducidas. Tamén demandamos ás veces pois esas campañas estatales que había anteriormente para que tamén en toda España se falara que hay que comer máis, consumir máis pescado do que se consume. principalmente pola saúde da xente e como non tamén polo sector. Un sector prexudicado nesta tempada, que segundo explicou o conselleiro do Mar, súmase a que se discrimina o peixe na cesta da compra que é necesario baixar o IVA do pescado. Non é que o pescado seña caro, ni moito menos, pero sí que é unha discriminación que na cesta da compra todos os produtos teñan a baixada do IVA feita e o pescado non. Entón, cando calquer consumidor vai comprar, pois precisamente por ese feito por esa discriminación nos nosos produtos do mar, pois moitas veces a xente pasa e non compra ese pescado que é tan necesario. Por lo tanto, estamos a decir que o pescado compita en igualdade de condicións correctos dos produtos da cesta de compra, e nada máis tan solo iso, é unha, algo moi sencillo. E levámoslo pedindo xa desde fai dous anos. O pescado o IVA do pescado está non a baixar, países do noso lado, de Francia, Portugal, todos os países están baixando o pescado, respaldados polos últimos estudos realizados por organizacións estatais e europeas e tamén en colaboración con a Universidade de Santiago e de Coruña, na que se certifica que a súa baixada podría chegar a crear preto de 5.600 novos empregos, ademais de serar un valor engadido bruto de 28,5 millóns de euros, aumentando ademais o consumo de peixes, mariscos e conservas.